benvidas. Con todas as ganas que temos de librarías, achégome para deixarvos unhas recomendacións lectoras á primeira Fronteira Paraíso de Silvia Penas, un poemario que nos levará a esas fronteiras, aos límites non só dos lugares, senón tamén dos poemas. De narrativa, As estacións do lobo de María Reimóndez, unha novela maravillosa na que mergullaredes en realidades e amores diversos e prenderedes da primeira á última páxina. Non sei moi ben se narrativa ou poesía, iso mellor que o escollades vos, ou sei que de Susana Sánchez Arins, que é un libro de plena actualidade, xa que ven de gañar o premio da Gala do Libro. E ademais, ferreñas e rock and roll, un maravilloso percurso polas mulleres bravas da música galega. Moi boas lecturas e feliz regreso ás librarías. Bicos!